Oito alumnos forman parte da sexta edición do Obradoiro de elaboración de viños que impulsa a Mancomunidade do Salnés, un área fundamental na comarca cunha alta demanda de profesionais cualificados. A viticultura ten un valor moi importante porque é un dos recursos económicos precisamente que máis desenvolven a comarca, non? En torno a isto está a gastronomía, está o turismo e, polo tanto, xenera un movimento económico importante. E a verdade é que poder formar a profesionales a persoas que de alguma maneira pois, lles gusta o mundo da enoloxía, o mundo do viño, o mundo da elaboración de viños. O curso ten unha duración de 50 horas cunha parte teórica e outra práctica. Esta se levando a cabo nas instalacións de Pazo Baión, da adega Condes de Albarei. Neste programa participan oito alumnos. Xa empezamos a ter agora mesmo problemas, que é un problema moi positivo, porque temos moitísima xente traballando dentro do Plan Integrado de Emprego. Ese é o obxectivo, o obxectivo é que os nosos alumnos consigan un traballo de calidade e que poidan encauzar a súa vida e o seu futuro. Bueno, para nós é un orgullo e pois, poder acoller aquí as actividades da Mancomunidade. Xa levamos uns anos facendo e desde logo pois, bueno, pois era a bodega escollida pois, para nós é moi prestixioso, non? Estamos moi contentos de colaborar. A acción formativa está liderada por dous expertos no cultivo e tratamento de uva, ao tempo que entran en contacto co funcionamento cotiá dunha adega. Partimos de dous docentes, eu levaría todo o que sería a parte de elaboración, de análisis sensorial, tanto de controles de maduración, laboratorio, bueno, a idea que poidan tocar un pouquiño dende o momento de control de maduración, ter moi claro cando vendimarase a uva e como ir elaborando, moitas prácticas dentro de bodega que sepan moi ben, pois, bueno, intentar entender como funcionan a maquinaria, como ter a posibilidade de con unha persona de dentro da adega poder desarmala, no? Que ao final é casi o máis importante. O alumnado de estar moi satisfeito con estas aprendizaxes que lles permiten abrirse a novos horizontes laborais. Gustaríame aprender como se elabora todo o proceso do viño, porque me parece eso, unha opción de emprego interesante para a nosa zona. Entretenido, o sea, interesante, entretenida, ben. O tempo no que se presentaba esta nova edición do curso de viticultura, Pazo Baión acollía tamén hoxe outra das grandes iniciativas da Mancomunidade do Salnés. O alumnado do Obradoiro de Hostalería organizou ali un show cooking co albariño como complemento estrela. Utilizamos unha panceta a baixa temperatura cunha pera confitada, que lle vai moi ben con Pazo Baión, queda moi ben. E logo utilizamos un cordero, vai a ir unha paletilla de cordero rellena, vai a ir cun crujiente, unha miloja de patata, e aquí, pois, Condes de Albarei, creo que é un viño que, bueno, pega prácticamente con case todas as elaboracións. Por outra banda, ao longo deste mes de xuño vanse organizar dende a Mancomunidade outras dúas accións formativas, o curso de digitalización documental e fotogrametría e outro de prevención de riscos laborais.